Dende Sanxenxo e para toda Galicia, verán, verán. Co patrocinio de Adegas Martín Codas e Concello de Sanxenxo. Que tal, como están? Saúdos dende o Concello de Sanxenxo. No programa desta semana charlaremos con Juan Galiñanes, o director de cine que está arrasando coa súa película Fatum. Tamén estará aquí connosco María Fontán, a mariscadora 2.0. E tamén falaremos con voluntarios do refuxio de animais decamados, que ademais van vir moi ben acompañados dun can que se chama Guayaba. Tamén estaremos na Feira da Cebola de Sanxenxo, no San Ramón de Bealo en Boiro e na Feira Franca de Pontevedra. Benvidos e benvidas, o verán, verán, comezamos. A primeira parada deste verán verán facémola aquí neste Concello de Sanxenxo. Acaba de celebrarse a 41ª edición da Feira da Cebola, un evento que, como sempre, trae a vila o mellor da nosa horta. Pola cebola estiveron os nosos compañeiros Carlos López e David Algarra. Pois si, Dani, hoxe viñemos á Festa da Cebola aquí en Sanxenxo. Bueno, hai unha chea de postos, bueno, flipadas, o ambiente de festa que hai, o bo tempo que nos acompañou, e nada, eu xa merquei as cebolas porque está isto petao e creo que se van a agotar en nada, así que vou volo contar agora. Bueno, Festa da Cebola, bueno, vexo que levas cebolas aí xa. Levo, como todos os anos. E que máis levas? Aparte de cebolas, algo máis? Cebolas, nada. Todo cebola. Todo cebolas, nada. Cebolas. A ver, pero aquí, mira que bonitas. Pero son bonitas, ¿eh? Claro, sí, me encanta. Además hay que conservar la tradición y todos los años vengo a cogerlas, vamos. Bueno, aquí na Festa da Cebola, bueno, aquí xa vexo xente que vai cargada, ¿eh? Home, Bueno, podrías enseñarme un poquinho que compraste? mira, cebolla, baratiña de todo, ¿eh? Estamos aquí comprando, non? Sí, E que vas comprar hoxe aquí? home, cebolas, Cebolas? sí, Que vas a facer con elas? Que receta? Dime unha receta para ti. home, de todo, empanada, guiso, de todo. Compraxe cebolas xa, non? Xa. Bueno, e cantos kilos compraxe? Dúas restas. Dúas restas. Pa canto tempo che dais? Oi, depende, as empanadas que fagas. Bueno, vai a cebolas máis rojas, non? No son cebolas, Ah, son tomates. son tomates de aquí, da terra. Porque claro, aquí aparte de cebolas tamén se pode comprar outros produtos. Tomates e cebolas. Ahora voy a comprar las cebolas. Tamén. Que no me quería cargar moito. Bueno, vamos a ver, isto é o único que lle queda xa. É o único que queda, a verdad que foi unha feira moi boa. Vendemos todo, quedanos aquí unhas faviñas, pero bueno, estas non lle pasa nada, que son para todo o ano. Están secas Aguantan po inverno. aguantan perfectamente para facer unha fabada con ameixas, sí, perfectamente. A ver, non sei se saben mellor as fabas ou as ameixas, pero bueno, queda moi ben, mezcladas coas ameixas, Yo, let me hear those guitars. É un éxito. Hai 44 postos, vimos de recorrerlos todos, e xa non quedan cebolas, entón que máis queres que nunha feira se venda todo o que posa a venda? I see a vision so beautiful. Yeah, it's the way she Feliciano, non? Sí. Rista máis grande. Sí, Pero cantos metros medía eso? isto 60. 60. E para facer 60 metros de cebolas, cantas horas lle dedicaches? Eu que sei, como non foi seguido, Sí. pois en 3 días podes facer, ao mellor, ou en 4. 40 horas, 50 horas. E vai todo seguido, nunca che rompeu nada ni nada, non? No, bueno, a mellor a collela igual se soltaba unha. E Pode se ser, veches ajuda da familia ou ti solo? eu solo. A cebola máis grande, canto pesaba eso? 1,719 kg. E cal é o truco para ter cebolas así?
a terra de Bordóns. A terra de Bordóns, o fertilizante natural, fai o que fan que a cebola sacan estes exemplares. Seguro, aí non hai trucos. Non hai truco ningún, aquí non hai truco ningún. Know that we won't stop tonight. We'll set the mood and do. Para mí ha sido un auténtico honor recibir este galardón, pero realmente lo recibo, ¿no? Y lo acepto pues de parte de todas estas personas que están trabajando todos los días, se levantan por la mañana a pescar, o los sanitarios, los padres y las madres que están en casa cuidando y educando a los niños, ¿no? A todas esas personas que con su trabajo y esfuerzo ayudan a que la sociedad funcione. Bueno, estamos con Pablo, o creador do cóctel de cebola. Bueno, contanos un pouquiño como surxeu esa idea. Sí, empezamos a facelo con diferentes formas. Empezamos primeiro pochándoa con cebola, con aceite. Saléunos un pouco mal porque deixaba a copa aceitosa e non moi agraciada. Despois empezamos a pensalo e puxámoslo ao forno, coceda, tal, e xa empezamos a darlle forma aí. Despois empezamos a pensalo se a congelábamos, se non, se tal. Nada, despois empezamos a facer así, botamos un poquinho de azúcar para que dé un pouco de sabor e aproveitamos o que é o líquido, botándolle auga, cocéndoa con auga e saleu o líquido, e dese líquido colámolo e despois mezclando con un vermú saleu o noso cóctel. Estiveron facendo aí máis de, e a verdad que se saleu genial. A mezcla do consomese de cebola, desa agüiña de cebola con martínez quedoulle espectacular, a verdad que moi rico. Non como un complemento nin como para aromatizar, como se utiliza case sempre, non? Ou para unha empanada, ou para facer un guiso ou demais, senón que é un ingrediente principal. Eso é a importancia que lle queríamos dar á cebola, non? Bueno, pois o verán vai rematando, así que é o momento de comezar a facer balances. Na adega Martín Codas viviron un intenso verán con multitude de propostas enogastronómicas, ademais dos xoves de Codas e das tardes do Atlántico. Este verán incluíron tamén por primeira vez a iniciativa Os Seráns, unha proposta que combina o viño coa boa gastronomía e tamén con moito talento. Os Seráns en Codas son é unha maneira nova de disfrutar do perfecto atardecer que temos na bodega, e son actividades que fanse os venres a partir das 8 da tarde en formato sorpresa. Son artistas de todo tipo, por exemplo, tivemos o grupo cómico de Mofa e Befa, tivemos sesión DJs, tivemos grupos de música en directo de versións de temas que todos coñecemos, e hoxe rematamos cunha actuación en directo dun grupo dun saxofonista con unha cantante. La gente es maravillosa, nos han tratado súper bien desde que entramos. Bueno, el recinto es divino y yo creo que se genera un ambiente muy bueno para amenizar. Yo es que estoy encantado, no tengo palabras para describir porque un atardecer brutal, es decir, contábamos nublado, que no sabíamos incluso si iba a llover, al final quedó esta tarde, nos acaban de decir que al final es el cierre ya de la temporada, con lo cual tenemos el privilegio de estar aquí para cerrar este verano de eventos aquí en Martín Codas. De martes a sábado podedes vir a disfrutar de todos os viños que ofrecemos na bodega, e ademais a poder acompañaros dunhas elaboracións que están da carta diseñada por o restaurante con estrella Michelin da Coruña, o Árbore da Beira. Son esos 7 tapas para maridar con los vinos que tenemos aquí, que vienen siendo
unos mejillones en escabeche blanco con toques cítricos y picantes, unas navajas con una mayonesa de pimiento de padrón, una focaccia de sardina marinada con queso arzúa y una confitura de tomate, un brioche que tenemos por ahí para montar, que va con carrillera, cebolla encurtida, patata paja y una mayonesa de mostaza. Por aquí que tengo para montar también un carpaccio de vieira con una crema de yuzu, una crema de ajo negro y alga wakame. Las vistas, es que yo ya vine aquí a Orsover de Kodax, cuando hacían Orsover de Kodax. Y la verdad que estas vistas son impresionantes. Pues porque ella vive aquí en Cambados y conocía la bodega, nos ha traído para que la veamos, disfrutemos y estamos por aquí un ratito de chill. Moi rico, e según va pasando o tempo, compartindo con elas, está moi rico. Pero as vistas, o sitio... Bueno, estáse super a gusto, con unhas moi boas vistas, moi boa música e como non a copiña que está super fresquiña as vistas. Es maravilloso. Sí. Martín Kodax o mellor sempre. Fantástico. Ya ves, el tiempo acompaña, la música está genial, en buena compañía, la verdad que muy bien. Fantástica. Nos encanta venir aquí a Cambados, que es un pueblo súper bonito, disfrutar de la bodega y tomar un buen vino y disfrutar también de buena música. Seguimos no Verán Verán e falamos agora de animais, de abandonos, tamén de adopcións. Connosco aquí no programa Olga Costa e Guillermo Quiñones do Refuxio de Animais de Cambados. Que tal, moi boas? Benvidos ao Verán Verán. Ademais, xa estamos a ver aí, non vides moi ben acompañados. Contanos quen é a nosa convidada, Olga. Bueno, chamase Guayaba, ten 2 días no refuxio. Recén chegadiña, ao Refuxio de Cambados. Bueno, de contado falamos do seu caso e de outros moitos casos que tedes aí no Refuxio de Cambados, porque estamos nun momento especialmente delicado para centros como Voso, que vos encargades pois de recoller e de coidar a eses animais que a xente abandona, porque estamos ás portas de que entre en vigor unha nova lei, a nova lei de benestar animal. Vos últimamente estades detectando un incremento de abandonos, tanto de cans como de gatos. Supoño que será consecuencia, non, deste cambio na legislación e que a xente quizáis colle medo ante a nova normativa e, no caso de informarse, ver cales son as novidades que contempla esta lei, opta pola opción máis fácil e a peor delas, non, que é o abandono, non? Sempre o abandono toda a vida. O que pasa é que cas novas normas, as novas leis, a xente o que fai é preocuparse dos problemas e intentar buscar outras solucións. A verdade é que o que están facendo é que a forma máis fácil, non? Non é tan difícil. Nos si que hemos notado, por exemplo, lle dicimos, mira, hai que poñerlle o microchip ao gato. Ah, non, para iso non levo gato. Nos levamos un ano xa facendo o microchip obligatorio nas adopcións. A xente botase atrás porque non quere adotar, non quere un compromiso de que, que o gato escapa. Bueno, pois justamente é por ese motivo porque o microchip é obligatorio. Precisamente porque se escapa, que volva de volta a súa casa e non é por aí perdido. Claro. Entonces, bueno, pois a xente, moita xente non entende, gracias a Deus tamén hai outra cantidad de xente na sociedade que si o entende, pero bueno, ainda sendo unha minoría, Entonces, bueno, o abandono está aí, estamos vendo moitísimos abandonos, ha sido un ano horroroso e isto vai a máis. Claro, falábamos agora dos datos, os últimos datos que manexades, neste caso no Refuxio de Animais de Cambados, en comparación co ano anterior, pode ser por este motivo, por este motivo da nova lei, pode ser por outros moitos motivos, pero o caso é que hai un incremento de abandonos, un incremento de novos cans e novos gatos que acaban precisamente no refuxio, non? Justamente o que nos chama a atención. Aparte, que sí que hemos notado, porque Guille pode facer máis, porque cando a xente lle comentas ou el da faceta veterinario de implantar o microchip. Nos sempre intentamos aconsellar que a xente cumpla a lei como ten que cumplila e comentarlles a nova lei. Lógicamente cada un é libre de facer o que queira, pero sempre que sepan que nos facemos ben as cousas e hai que cumplir a lei. Claro, a lei guste ou non guste, son as leis e hai que cumplila. Lógicamente. E moita xente moita xente, pouco a pouco, sí que a xente vai crecendo máis, cada ano que pasa, bueno, intentamos
pero sí que queda moita xente. Cando lle explicas que non ten un É animal con complicado. microchip e que a sanción é grave e que a multa oscila entre 10.000 e 50.000 euros, quedan extrañados. Claro, por eso non é despois de extrañar que a Claro. solución máis fácil sexa precisamente, non? Efectivamente, O abandono. o abandono. animal, É efectivamente iso que estamos notando. Bueno. O animal non é meu, o can non é meu, o gata non é meu, e aí vos queda. Bueno, esta nova lei vai entrar en vigor, nada, o día 29 deste mes de setembro, así que é un asunto de moita actualidade, moito interese para todos aqueles que temos mascotas, que temos cans ou que temos gatos. E estabades a falar da cuestión do microchip, pero que ademais esta nova lei contempla tamén a obrigatoriedade dun seguro para cans e tamén un seguro para aqueles gatos que saian da casa. E hai moita confusión, non, en torno a esta cuestión tamén do seguro. Por que credes que xera tanta confusión? Cales son os requisitos ou o procedemento para unha persoa, pois, por exemplo, como a min, que teño un gato, para facerlle un seguro, neste caso ao gato? A lei non obliga a facerlle seguro ao gato, vale? Nos así recomendamos que se lle pose o seguro, te seguro da casa, co añadas. Que o inclúas, non? Que o inclúas, O polo que pueda pasar. Sí, o que ven na lei era que gatos que saen habitualmente á rúa, non? Os que están dentro da casa non sería obligatorio. Non é obligatorio. Non é obligatorio, o que sí é obligatorio para os cans. Que ocorre? Que ahora estamos perdidos. Nos, dende o refuxo, mandamos un correo electrónico ao Ministerio, non hemos tenido contestación das dúdas que temos, hemos falado con varios abogados, hemos falado con varias aseguradoras e non teño moi claro aínda como hai. Uns din que entra o seguro da casa, outros din que non, que é un seguro específico que ten que cubrir tamén o seguro ao propietario do animal, e aí estamos, a 23 días da lei e non sabemos aínda o que vai a pasar. Claro, a xente supoño que tamén vos pregunta, non? Quero facer este seguro, quero cumprir coa lei. Que se responde ante... Recibimos moitas chamadas cada día de xente que está preocupada por entrar a nova lei porque, bueno, basicamente queren cumplila e non sabemos 100% como vai a ser. Como vai ser o tema. Evidentemente, e claro, é algo que che dicen, bueno, esperamos 20 días a ver se temos contestación. Ayer comentaba ela unha rapaza, decía, mira, no momento que sepamos algo, creo que vamos a facer un WhatsApp viral e mandamos a todos, nos dixen viral a todos os que teñamos agredidos e comentáramos o que nos din, porque a verdade é que non é unha sola, e non son poucos, son uns bastantes que nos están facendo chegar preguntas ao respecto que nos ainda, como protectora, non temos moitísimas dúdas, moitísimas. Bueno, vos que como protectora, como colectivo que traballa con animais, que opinión tedes deste tipo de seguros? Credes que é unha medida útil, que pode resultar útil para previr non sei que cousas? Porque claro, ata o momento tiña entendido que os cans que considerados potencialmente perigosos e que era obrigatorio, lóxicamente, ter un seguro, pero no resto de mascotas, por que precisan un seguro? Ou por que credes que deberían terlo? Eu creo que porque non entendo moi ben, vou a falar sin que entendo que a mellor porque hai máis accidentes, ataques a persoas, feridas ou outros animais, máis denuncias, máis problemas, ao final, o problema é con leis, que facemos, primeiro facemos unha lei que quita problemas, e ao final esta lei non quita problemas, esta lei ao final está dando problemas. Pensamos que moitas dúdas. Que o seguro da casa non é suficiente en moitos dos casos, os que hai un ataque moi grande, igual non se queda corto, por se iso. queda corto, entón a mellor queren. O seguro da casa, por exemplo, comentaba unha muller, se te caes ti, se o can se tira a ti, ou se encherreda, sobre a casa ti non che vai correr porque ti és tomador de seguro. E o seguro ten que cubrir ao que pase ao can. Entón, aí están as dúdas que temos, que non sabemos aínda ben como vai saber. A nos dixéronos que tiña que cubrir o seguro ao persoa que pase o can, inda que sexa propietaria, e o seguro da casa non cubre o propietario. Entón, aí é onde está a nosa dúda, que nos teñen que especificar. Claro, non estamos en goberno, estamos un goberno en funcións, a lei vai ser, non hai un desarrollo da lei, cada un como interprete. Entón, aí estamos perdidos. Seguimos sin contestación, e as protectoras estamos, nos estamos xa desbordados porque temos dúdas e sabemos que hoy o 29 nos vamos a incumplir a lei. Bueno, estades recibindo moitas preguntas, eu tamén vos estou facendo moitas preguntas sobre a lei, para algunhas, lóxicamente, ainda non tedes esa resposta completa, ao 100%. Dicías ti antes, Olga, non, que estades en contacto, que vos puxestes en contacto co Goberno Central para tentar aclarar dúbidas, porque tamén vos, como protectora, vos sentides un pouco perdidos e non sabedes moi ben o que facer neste momento. Vou che poñer un exemplo. Nos agora exíxenos que en cada adopción de cada animal, cada persona que veña a adotar un can teña que traer un certificado de conforme pasou o curso de tenencia de animais. Que tamén é novidade. Que non é novidade e que hai que quitalo vía internet, supostamente. A lei intro no 29.
non hai ningún curso a fecha de hoxe que se vaya a dar online en internet. Claro, e pode ser que por calquera circunstancia non poidamos nestas claro, dúas semanas facelo, non? Claro, entonces nos agora como facemos os animais en adopción? Se non hai ningún reglamento neso, como vamos a facer? Incumplimos nosa lei? Non damos animais en adopción, deixámonos dentro das protectoras? Sin buscarlle un fogar? Vamos, que nós mismas estamos perdidos. E non solamente eso, nos agora temos que profesionalizarnos en certos animais. Non podemos, si queremos abarcar todos os animais, temos que darte alta para todos os animais. Se queremos traballar solamente cans e gatos, só cans e gatos. Se queremos traballar cans, gatos e cabalos, cans, gatos e cabalos. Temos que darle alta nun departamento do Ministerio. A día de hoxe, por exemplo, no Nos vosso axudábamos, caso, si se daba a circunstancia de que había certo animal que necesitaba necesitaba axuda, vos publicamos nas atendíades. redes e atendíamolo, pero era... A partir de agora non vai ser así, Non non? Por vai exemplo, así. no vosso caso, acollendo vos a nova lei, que animais podedes xestionar no Creo refuxio de que Cambados? vamos a xestionar o que temos hasta ahora mismo, que son gatos, cans e cabalos, é o que temos. E a partir de aí... E a partir de aí, non sei como vamos a facer. Queremos axuda noutros lados, Non sei, pediríamos axuda a protectoras específicas en esas e non nos sabemos, sinceramente. Parece injusto que nos, a través das redes sociais, podíamos encontrar un fogar ao animal que necesitaba e cando vai leixo temos que deixalo de facer. Entonces, bueno, nos tamén estamos ahora limitados tamén. Está reclamando eso, máis información, formación tamén por parte das autoridades que impulsan esta nova lei. Que vos gustaría recibir por parte desas administracións? Que información Un curso. Aí está, un curso. Porque tamén outra cosa que nos verifica é que temos que facer un seguimento ao ano de todos os animais que facemos. Ao ano. Está moi ben porque nos facemos vía telemática, vía online, vía telefónica, vía correo electrónico, pero non sabemos se hora que hai que facer presencial e non. Se é presencial e nós temos unha adopción de 300 animais ao ano, temos que poñer unha persona dedicada para facer eso as 365 dias ao ano. Claro. Entonces non nos Os dá. gastos que conleva, Os gastos que conleva o seguimento. O seguimento. Claro, porque iso tamén é unha novidade, non? Porque agora, a partir da entrada en vigor desta nova lei, vai haber máis requisitos para o proceso de adopción que non remata no día no que a mascota sae do refuxo, senón que continúa. En este caso, vai ser obrigatorio facer un seguimento de todos os animais que saen do refuxo. Iso, nun refuxo do tamaño do de Cambados, como se pode facer? Eu volvo a repetir, se temos 320 animais adoptados nun ano, xa non digo en 2 anos, digo en un ano, que nos botamos? Un día por semana, un día cada día na rúa nunha comarca diferente? Claro, porque o seguimento sería presencial. É que non sabemos eso, nos hasta agora facemos o ben presencial, dependendo, ou ben vía telemática, ben telefónica, vídeos, chamadas... O máis cómodo o que máis cómodo nos dá, pero que non nos explica a lei como temos que facer. Entonces, nós tamén estamos moi limitados, non é pensar a xente que solamente a limitación e as exigencias solamente van as persoas a pé, tamén a nós exigimos moitísimo a lei. Entón, como nos exige, nos temos que cumplir a lei, temos que facer chegar a persoa a pé. A persoa que ten que adotar, ten que saber que a adopción coleva un traballo, un seguimento, e nos temos que cumprilo. O abandono hai que notificalo, o incumplimento da lei hai que notificalo, o non ter un animal castrado hai que notificalo, retirar un animal por incumplimento da lei hai que notificalo. Nós temos moitísimo traballo ahora mesmo de oficina, traballo de administrativa, que do cuidado dos animais. Isto é traballo administrativo. Xa é traballo administrativo, xa é traballo das redes sociais, xa é traballo de mensaxes, traballo do día a día dos animais, o seguimento das colonias, é un traballo que leva moito tempo. E ora añádenos máis. Entonces, sí que a verdade é que a lei hai que cumplir, evidentemente, todos, e nós tamén, pero que nos expliquen como temos que cumplir. Os veterinarios teñen moitísimas dúdas, moitísimas. A ver, preguntamos neste caso ao veterinario cales son esas dúbidas, por onde pasan esas dúbidas. Realmente, o que queremos é transmitir a xente a información clara e concisa do que temos que facer no futuro. Se quitas un animal, se ter unha serie de cuidados, a parte dos obligacións que tens que ter de sempre. Entón, o que necesitamos é unha información moi clara neste mes de como actuar ante o propietario e ante a lei, ante todo, para poder explicar ben a xente o tema, porque sí que estamos recibindo un montón de chamadas de xente queren saber xa con celeridade que hai que facer. Non sabemos o 100% porque sempre hai cousas que quedan no aire, non é todo claro 100%, entonces con
cunha motivación clara chegaríanos. Veu o lunes unha señora na clínica e preguntoulle que lle dixeron que tiña que contratar seguro xa este mes. Claro, tamén hai sempre eses rumores que se xeran. Claro, hai medo, hai medo. Claro, porque me dixeron que se pasa algo non estou cuberta. E digo eu tamén penso o mismo, pero que non che podo orientar. Claro. Nos fomos facendo unha pregunta, non ha sido contestada, esperemos que nos contesten, sexa nós, sexan os veterinarios, hai esa información, esa formación que necesitamos, as protectoras e os veterinarios, para que levar a cabo o cumprimento da lei, que isto, a final, vaya a beneficio dos animais, non a beneficio de outros, sino que veña o beneficio para eles, porque volvo a repetir, opino, isto é unha opinión personal, isto vai a facer un aumento en abandono de animais brutal. Precisamente, se parece, falamos dos abandonos, decíamos ao comezo, incremento de abandonos en xeral, pero teño entendido que especialmente de cachorros. Estáis detectando non aí nos animais pequeniños, nos recén nacidos, un problema aínda maior, non? O 40% son cachorros que entran ao refuxio, a xente chega a época estival e claro, lógicamente, vacacións, o medo tamén sobre a nova lei. A nova lei, o medo. Influe moitísimo que a xente teña medo e o medo fai que a xente tamén se decida a facer cousas que non debería facer, entonces incrementou moitísimo este ano. Levamos 5 anos sen notar un abandono de cachorros tan alto no refuxio. 5 anos que xa hemos ido a máis. Isto vai ir a máis. A lei non permite a doación e criación entre particulares. Hai xente que non quera castrar un animal e que hai accidentes, hai descoidos e pase o que pase. Esos animais onde acaban? Porque non me multen, pois acabo tirando. Claro, nese caso, imaginemos que temos unha cadela que, bueno, pois polo que sexa non a queremos castrar, pero que se nos escapa, que pode pasar, non? E que, pois, traia 5 cachorriños. O primeiro que hai que castrar. Eso xa é obligatorio, o sea, non é que nos non exixamos, é que é obligatorio por lei. Ti tens unha cadela que non vive nun piso, que vive no exterior, e é obligatorio xa a día de hoxe. No, a partir do día 29 é obligatorio. Vale. Esos cachorros que teñen, hai que buscar unha familia. Nos como protocolo da protectora, nos axudamos a buscar unha familia, pero ti tens que castrar a cadela. Claro, que recurran igualmente, non? Neste caso a protectora, si nos axudamos para a xestión da colocación da nos ubicamos, non é nada fácil, non é unha cousa que nin é a nosa responsabilidade, a responsabilidade deles por non castrar a súa cadela no seu tempo. Accidentes ocorren, que a xente di, non, é que a finca está pechada e non entra. Non, accidentes ocorren. E como son animais, e accidentes ocorren. Entonces, ese accidente pode ocurrir unha persona, tamén pode ocurrir un animal, evidentemente. Entonces, aí ven a consecuencia. Non podo vender os animais, non podo regalalos, pois mira, collo abandonos no monte. Aí é onde ven o noso medo. Aí ven que se pode... Os que temos agora son todos encontrados catados no monte. Había unha camada que nos levou nunha madrigueiras preto de 2 semanas para collelas. Teñen medo, pasando moi mal, al final os animales non teñen 2 meses cando collemos. Se tardamos máis en collelos, volvense a casa silvestrados. Claro. Entonces, é complicado tamén para eles, son moi novos, non teñen unha socialización correcta con o resto de animales. Bueno, pois facemos aí ese chamamento que en caso de dúbida, antes de facer ese tipo de prácticas, que contacten, que chamen ao refuxio, por exemplo, de animais de Cambados ou o seu concello tamén, que tamén para iso están os concellos para resolver este tipo de dúbidas e que pregunten que poden facer ante, pois, cada unha a súa situación, pero antes de levar a cabo un abandono, que pregunten e que se asesoren a ver que se pode facer. Castrar. Solamente podemos... Con iso xa se solucionaban moitísimas cousas. Moitísimos problemas. En casa de gato, se castráramos casi todos, conseguiríamos solucionar moitos problemas que veñen de atrás. Que todos os animales que están, polo menos, solos, que teñan a boa familia e non ter sobrepoblación de animales, que ese é o problema. Sempre escoito, e se castramos todos os animais non van a haber máis animais. Sempre vai haber, sempre que queda, pero é que é a única forma de conseguir de encontrar animais abandonados na rúa todos os días, é que todos os días. Bueno, pois temos aí a Guayaba, que tamén xa pide turno, pide a palabra, porque dicíamos ao comezo da entrevista, acaba de chegar aí nada, uns días ao refuxio de animais de Cambados. Contádenos, cal é a súa historia, cal é a historia que hai detrás desta cadela abandonada. Queres contala ti? Conta ti, Olga, sí. Quere contala? Sí, contala. Bueno, pois, Guayaba ten o nome posto por nós desde onte, vale, non tiña nome, entrou o luz, non tiña nome. Ela foi unha cadela que o seu dono deixou abandonada nun piso, o tipo de abandono o piso, deixou a cadela ali, a súa sorte, hasta que nos comunicaron que a cadela estaba ali dentro.
quixemos falar coas persoas responsables do piso para que nos deran os datos da persoa para denunciala por abandono. Porque era un inquilino que deixou o piso e como quen deixa unha lavadora deixa tamén o can. Efectivamente. Entonces, claro, nos quixemos os datos do tipo para denuncialo, porque verdadeiramente é un caso de maltrato, non estamos obligados por lei a notificar que aquel caso de maltrato. Non entendía o propietario do edificio que tiña que darnos os datos. Díganos, se non nos das os datos, non recollemos o can. Nos temos que cumprir a lei. E a lei cúmplese denunciando. Ti pensa que esta persoa agora marcha, supostamente, para onde marchou. Volve, atopa outro can, queda con outro can e volve a facer o mismo. Non conseguimos cortar a conduta esa persona. A única forma de que, dende a Xunta de Galicia, desde o Goberno de España, se sancione e se denuncie estos casos. E para eso estamos nós, non é a nosa función. Non lle estou dicindo a ese caseiro que denuncie el. Estou dicindo que nos encargámonos desto. Entón, ela tuvo a sorte, verdadeiramente, de que despois que está a cadela, iban a abandonala por aí. Tivo a sorte, non, de polo menos que, neste caso, a deixaran pois dentro do piso. Non, pero depois do piso, a intención do caseiro cando era tamén seguir esa cadea de abandono, do caseiro non, do propietario do can, cando supo que había todo este legal e que tiña o can incumplindo a lei. Vale, fixo amago como de recollelo para despois mala sorte, sí. Mala sorte de facer outra cousa que non queríamos que fixera coa cadeliña. E ao final ela non ten a culpa, a Guayaba ao final xa ves, pesa 5 quiliños. En breve castrarémola, xa entregaremos castrada, microchipada, para unha casiña onde verdadeiramente lle dediquen, ten medo, porque cando abarcas hacia ela, escapase un poquinho o pis, vese que alguén, sabes? Claro, e se vos iba a preguntar, cando vos accededes a recollela, en que condicións estaba? Supoño que neste caso non presentaba síntomas de desnutrición. A veciña que atopou. Sobre todo psicolóxicos, a ver, medo, sobre todo moito medo, moita A veciña que se fixo cargo delas primeiras 24 horas, 48 horas que estuvo na casa da veciña, hasta que nos fixemos cargo con ela, a veciña dixo que a cadela o que facía cando se iba a falaba tal, escapábase o pis, orinábase, bueno... Conductual, claro. Moitas mostras de medo de ter pasado mal, non? Por exemplo, no refuxo leva dentro luns, está asustada, está na súa cama, non sale para nada. Hoxe, cando sacamos para vir aquí, pois está máis contenta. Digo, oi, salía fora, sou na calle. Que está máis contenta na rúa que dentro do refuxo. Pero no refuxo é que verdadeiramente os cans pasan moi mal os primeiros días. Moitos ladridos, moitos cheiros de moitos animais, eles ali non están cómodos. A xente non entende que o refuxo non é para vivir un animal. Ali intentamos que sea o menor tempo posible que teñen que estar ali, para que encontren un fogar o máis rápido posible. Vamos preguntar tamén, Guillermo, ti como veterinario neste caso, cando recolledes neste caso a Guayaba, a levades para o refuxo, contas un poquinho cal é o proceso, entre comiñas, de revisión e posta a punto ata ese momento no que se vai a castrar e se vai poñer tamén o chip. Si, nada, revisámola, microchipámola, facemos unha revisionciña. Desparasitación, bueno, en caso de necesitar vacunas, vacunamos, que casi sempre vacunamos por quedar tranquilos, non sabemos cal é o protocolo de vacunación que tuvo na vida pasada, entonces, se todo é correcto, pues nada, xa subimos. E pasado 10 días, facemos o proceso de adopción. Claro, e nese caso, que necesidades teñen, por exemplo, ela, Guayaba, non? Dicíades que pasou no mal, tivo medo. Que necesidades especiais ou que familia, que características debe ter a familia que a queira adoptar? Eu estuve aquí ahora mirando, acercouse un neno a ela, un neno pequeno, botouse a ela, que intentou acariciar, ela non entorno familiar, non? Sí, non fixo ningún amago de botarlle a boca, entonces co cual ela admite perfectamente os nenos, un entorno familiar estable, e tranquilidade sobre os primeiros días, pero evidentemente que non fixo amago de non, aparta neno que eu non quero nada, non, ao contrario. Esas conductas de medo sempre van quedar aí ou podense ir pouco a pouco modificando ata que recupere por fin a confianza no ser humano, se que se pode ter confianza no ser humano? Todos os cans van mellorando pouco a pouco. Hai uns que leva o proceso máis largo, porque o proceso como as liñas que están no monte agora mesmo teñen moito máis traballo de socialización, non é para de collela, deixala na leira e que ela se reduque, non, necesita tranquilamente 12 horas diarias de apoio continuo. Ela, pois como cauto calquer can. Con un pouco de traballo, de paciencia e tempo, seguro que... Ela ahora mismo é o que quere isto. É o que quere recibir, non, ese cariño, non? A que sí.
é o que necesita isto. É saber que a xente somos boas, non somos todos malos. Claro. A que sí, nós non somos todos malos. Eso que necesita un can, confianza, confiar na persona que adoptan. Mira, pois eu outro día, a semana pasada, adotaron un canciño para Santiago, o luns por problemas de saúde estuve ali no hospital, topíme pola rúa, e o can así que me veu, encantado de... que veume antes que veu a él, correndo. E a dona decía, non me podo creer, se o beso non o creo. E digo, me levan no refuxo 3 meses, Claro. e que esto que non salvamos a vida, dimoslle o cariño que necesitou durante esos 3 meses, dimoslle un fogar, éramos o seu referente. Entonces, eles acordanse de ti, sí. Pase o tempo que pase, os que son adotados recordan a man que os salvou a vida. Bueno, no caso de Guayaba ten esa historia de abandono pois diferente, non é o abandono convencional ao que estamos tristemente acostumados. Supoño que ao longo dun ano, por exemplo, polo refuxo chegan cans, chegan gatos con historias de todo tipo, non? A maioría... Había muchos parásitos, feridas, infeccións moi avanzadas. Entrou outro día un can de raza, non vou dicir a raza, entrou un can de raza, que estaba nun estado, que además atendí Chilotito, coucha ti a ausencia, nun estado lamentable. Moi malo, sí. Debaixo, tiña unha dermatitis, non? Sí, dermatitis, tuvimos que darle muchísima medicación, bueno... debaixo da piel toda, cando puxemos a bañalo. Porque damos un proceso de lavado, bañamos, cortamos as rastas todas, bueno... E cando chegamos había centos e centos de garrapatas debaixo do pelo. Sí. Bueno, pois temos varias vías, non, para poñerse en contacto co Refuxio de Animais de Cambados. Temos, Olga, un número de teléfono, temos tamén un correo electrónico, podemos, se quere, recordalo, e aproveitamos que ben sexa para informarse sobre Guayaba ou sobre calquera dos outros cans e gatos que hai no Refuxio de Cambados, pois que vos poden pegar aí un toque, non? Vale, temos o correo electrónico, que, bueno, a página web que vai en todos os animais que temos adotados, que é refugiocambados.com, e o teléfono móvil é 689 91 87 55. Vale, pois aí están esas vías de... O que quere preguntar calquer duda sobre Guayaba, que nos mande un WhatsApp, en la medida posible contestaremos, vamos. O que ocurre que pensar que, bueno, nos oficinista non temos, pegado o teléfono non estamos todo o día, a veces chaman a primeira non colledes que estades facendo... Mellor mensaxes, que os mensaxes contestamos. Sí. Redes sociais, a través de Twitter, Facebook, Instagram, calquer mensaxe, ou correo electrónico, ou mensaxe por WhatsApp. Pois aí están esas vías de contacto. Estaría encantado que grazas ao Verán, grazas a esta entrevista, pois Guayaba atopase unha familia de xeito, un fogar no que poder desfrutar pois da rapazada, porque xa nos dicíades que era un can que, polo que estades investigando, o vai pasar moi ben cunha familia que teña nenos e nenas, así que pois agardamos que teña un desenlace feliz esta historia. Como sempre, Olga, Guillermo, un placer. Moitísimas grazas. Imos rematar a entrevista. A Guayaba poñemos agora un poquinho de auga, pero para nós temos aquí viño de Martín Codas, así que Guillermo está por aquí, está para ti. Moitísimas grazas por vir ao programa. Pues moitas grazas a vos. Grazas a vos. Sí. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Codas e Concello de Sanxenxo. Aquí estamos de volta no Verán. A cidade de Pontevedra recupérase da resaca da Feira Franca. A feira contou na súa xornada principal cunha afluencia masiva. Por sorte, todo transcorreu con tranquilidade e sen ningún tipo de incidente grave. As rúas da Boavila regresaron ao seu pasado cunha ambientación medida ao detalle. A chuvia fixo acto de presenza, pero moi pouca cousa non impediu nin por un minuto que a festa se espallase por todas as prazas e rúas da zona vella. Houbo diferentes exhibicións, a recreación do transporte do viño, cetrería, tiro con arco, bailes medievais e cantar de cego e, por suposto, tamén o gran torneo medieval na Praza de Touros. Ademais, moitos postos no mercado medieval e, como non, tamén moita gastronomía. Houbo tamén diferentes pasacalles con bufóns, música e moita troula.
Máis pasada por auga estivo a carreira de burras en San Roque do Monte, no concello de Vilanova. A chuvia estivo presente nesta tradicional competición, así e todo non impediu ao público gozar do espectáculo nunha pequena tregua meteorolóxica. Na categoría masculina correron 6 xinetes, mentres que na feminina participaron 4. En total, a comisión repartiu 400 euros en premios para os corredores máis rápidos e, por suposto, tamén premios para os burros, que a fin de contas son os auténticos protagonistas da xornada. Para eles, uns máis que merecidos sacos de penso. Como sempre, a proba estivo conducida polo presentador Xacobe Pérez, que hai anos que non perde esta cita. A carreira, por certo, estivo a piques de non celebrarse este ano, de non ser pola nova comisión que colleu as rendas das festas hai tan só unhas semanas. E máis festa, imos agora ata a parroquia boirense de San Ramón de Bealo, que celebrou esa festa por todo alto, na súa carballeira, centos e centos de persoas e, por suposto, moitas embarazadas que lle piden ao santo ter un bo parto. Benvidos a todos los Ramón, Ramonas, Monchos, Monchitos e Monchotes. Hoxe estamos en San Ramón de Bealo, en Boiro, onde se está facendo honor ao patrón das parturentas. Vamos a ver que nos din por aquí as mulleres, as embarazadas, as que son nai recentemente, e a ver que nos contan da fe de San Ramón. Moi ben, estamos con Cornelia, que nos vai explicar un pouquiño como funciona a historia do San Ramón de Bealo, verdad? Pois sí, efectivamente, esta romería que data dende hai uns 260 anos e que ven porque San Ramón é o patrón das parturientas, por ser el a primeira cesárea recoñecida no mundo. Vemos que está cheo de feligreses, de meniños, todos devotos de San Ramón. Efectivamente, ti pensa que aquí veñen primeiro para pedirle un fillo, logo veñen xa o seguinte ano embarazadas e logo o terceiro ano xa veñen co rapaciño. Madre mía, 3 visitas aseguradas entonces. Así que xa sabes. Como todos os anos, como ven sendo costumbre xa, un abarrote de xente e estamos encantadísimos de que non só os veciños de Boiro disfruten do seu día de festa, porque San Ramón ven sendo por autonomasia xa o día de festa do Concello de Boiro, senón que ademais podamos ver caras de xente que nos visita dende fora e que enche este espacio de San Ramón, que o día está estupendo, a xente está alegre, está contenta, está disfrutando da festa e o que esperamos é que celebremos todos estes 267 anos xa. Bueno, definitivamente unha das festas máis conocidas de Galicia, decretada como de interés turístico e cada vez con máis adeptos. Sí, cada vez con máis adeptos, da igual que sea en fin de semana como que sea en semana. Este ano o calendario fixo que tocase en xoves e é igual, o sea, está a barrote igual. Dentro do Concello de Boiro estamos encantadísimos de poder disfrutar deste día de festa cheo de xente. Moi ben, pois xa sabemos, todos invitados ao San Ramón de Bealo. Moitas gracias, señores, moitas gracias, a disfrutar da festa. Xa son daqui, xa vin cando foi dele e agora veño dela tamén. Que tipo de ofrenda faz? Para que veñas a niño? Para que sea home e muller? No, para que sea home desta vez non, porque a muller entón xa nada. E cando foi del tampouco pedín que fora home, eu sempre veño a que sala todo ben. Mamá? Mamá? Donde está mamá? Hola, mamá. Que tal? Ben. Vemos que San Ramón cumpliu. Sí, cumpleu. Parto perfecto, todos a niño. Todo ben. Hai que ter fe entonces. Sí. Moi ben. E o papá, mira que cara de orgullo pon. Mira así de reollo, ponse unha sonrisa. Calla baba. Te entiendo. Moitas gracias, chicos, a disfrutar da festa. Vamos unha meniña, ahora temos outro pequeno, e bueno, hai que vir cando se pode. Ben, seguro. E dos dous embarazos, entonces viñemos aquí a San Ramón. Sí, todo moi ben, gracias a Dios, e bueno, moi contentos, a verdad. Entonces cumpliu. Cumpleu. Entonces temos que manter a fe aquí en San Ramón. Sí, hai que manter, sí.
este pequeniño que temos aquí, esta preciosidade? A preciosidade leva xa 3 meses. 3 meses. Entonces o ano pasado seguro que estivemos aquí pedindo a San Ramón que todo fose ben. Correcto. E cumplió su palabra. Cumplió su palabra. E dixo, a quen sale? A papá ou a mamá? Físicamente terá que imitar a nai, porque se imita ao pai é jodido. Estamos aquí no San Ramón de Bealo con toda a familia, bueno, temos a parrilla chea de carne, a ver si se acaba o parrillero para meter algo ao corpo. Vou empezar a coller fuerzas outra vez, non? Porque o día é largo, quedan ainda días de festa e nada, hai que repoñer forza, non é todo beber tampouco. Non é todo beber, hai que meter algo de base, polo menos. Se non, hai que ir para a casa. A miña nai veio pedir un varón aquí e salinlle eu. E salinlle ti? Sí, hai 42 anos, pero... Pois eres dos poucos de 42 que ten pelo e dentes, aquí me de vai. Nos aprendimos lo que nos enseñasteis el año pasado ya, que hicimos la ola. ¡Feliz San Ramón! Bueno, que tal, chicos? Recollendo os bártulos xa? Sí, recogendo todo que ya es hora de ir para cama, que hai que dormir bien, joder. Non dormimos esta noite, entón? Pouco. Pouco. Pero, bueno, pero bien. Estuvo entretenida a noite, entón? Sí, estuvo entretenida. Primeira vez que estás aquí? Entonces para repetir. Sí, yo para año estoy, sí. Bueno, que tal? Pasaste esa noite por aquí, entonces? Pasei, aquí estamos, E que tal? Que tal a noite? Bueno, cubreu expectativas. Cubreu expectativas. Aumentamos familia, entonces? Esperemos que non. Calma. Hai tempo para todo nesta vida. Entonces estamos en momento habituallamiento. Estamos en momento, hai que repoñer enerxías da noite. Estamos faltos. Sí, non dormimos moito, había moito ruido. ¡Que viva San Ramón de Bealo! Nos vindeiros minutos imos falar de cine aquí no Verán, facérmolo con Juan Galiñanes. Que tal? Moi boas? Moi boas. Nada, benvido Verán. Por suposto, temos que falar de Fatum, o teu debut no mundo da longa metraxe de imaxe real. Que sensación tiveches nese proceso? Comparado coa animación, que todo é moito máis inmediato, que a xente responde cando lle pides algo e non tens que esperar pois 2 ou 3 semanas, como me pasaba cos compañeiros animadores para ver os resultados, non? Bueno, máis a lo da diferencia evidente. A verdade é que foi un proceso maravilloso, tive un equipo tanto a nivel técnico como artístico que me arropou. Especialmente foi unha ledicia constante traballar pois ademais co elenco brutal que tiñamos, Luis Tosar, Elena Naya, Alex García, despois unha chea de actores tamén de aquí, tamén actores galegos que participaron na película, moitos deles xa coñecidos e por tanto, pois a verdade é que foi un proceso moi bonito. E, bueno, aí está a película ahora para que se poida ver. Un proceso de cambiar tamén o chip, non? De acostumado a traballar con animación, ademais cunha trayectoria xa dilatada, ese cambio, non? De pasar a traballar co... Levaba moitos anos, de todas formas, traballando tamén fora da animación. É dicir, eu a verdade é que non sei se por ser un pouco inquedo, pero sempre estive... Mirando un sitio no outro ao mesmo tempo, non? Animación, polo medio estaba sempre intentando traballar en imaxe real e cando pecha a empresa de animación na que estaba, aínda que logo fixen algo máis en animación, xa me boto directamente a traballar con xente de carne e oso, aí entre o cine, a publicidade, a televisión, sempre un pouco, bueno, pois, como poño sempre na conta de, non sei se de Instagram ou de Twitter, ou sempre contando historias, non? Sempre contando cousas, da igual cal sexa o formato, ao final consiste en eso, en contar historias. Do que sabes de animación, de todo que fixeches con animación, que aproveitaches ou puideches aproveitar ou se cadra
que puideches aplicar a este traballo, como dicías ti agora, con persoas de carne e oso? Eu aprendi moitísimo en animación. De feito, en animación tocoume aprender a montar en animación e o proceso de montaxe realmente aprendino ali cuns tempos e unha maneira de facer as cousas que é completamente diferente á imaxe real, pero que te obliga a pensar que queres exactamente con cada corte, que queres exactamente con cada plano, porque claro, en animación logo ti tes eso que tes que renderizalo para facer cada plano, hai unha chea de traballo dunha chea de xente e cada fotograma é moi caro. Entón, claro, na montaxe en animación tes que saber que este plano vale para isto e que ten esta duración e non pode ter outra, non? Entón, eso sí que me valeu moito para que logo, cando empecé a montar en xa pois tendo máis material de rodaxe, seguira con ese chip de cal é a importancia de cada momento e cada tempo. Bueno, contanos un poquinho, como nace toda esta idea de Fatum? Fatum nace hai moitos anos xa, o que pasa é que con estas cousas que pasan co cine, pois bueno, cae a historia nun caixón e logo se retoma pois como 10 anos despois. Eu cando escribo Fatum creo que por alá polo 2013, máis ou menos, sí. Un pouquiño despois, xusto despois, 2 anos despois ou algo así de Quen a hierro mata. Queda a historia aí pois no caixón da productora coa que eu seguía traballando e hai un momento onde dicimos Fatum hai que volver a sacalo, hai que desempolvalo e facelo. Así o veu a productora en Malustres e nada, nos lanzamos xa pois a meternos outra vez na reescritura de guión. Non se lle dá unha volta moi grande tampouco a historia en esencia era exactamente a de 2013, pero sí que engadimos algúns elementos como levalo pois ao mundo da casa de apostas, no que transcurre parte da historia de Fatum e bueno, e adaptamos algunhas do que lle ocorría aos protagonistas, pero xa che digo, non varía demasiado. E pois eso, pois aí nada, hai un ano e pico que rodamos e logo xa vai todo pois super rápido, nos metemos en montaxe e aquí pois xa está aí. Bueno, polo que nos estás a contar, sufriu un proceso longo, non? Este proxecto tivo pois eses 10 anos de Son seres vivos. Claro, o que che ia preguntar precisamente, non? A evolución tamén do propio proxecto co paso do tempo, como nos comentabas agora, pero supoño que ti tamén como director tamén sufriches esa propia transformación, non? Total, pásame unha cousa con Fatum que eu non só vivo a historia 10 anos despois como director, vivo a historia tamén 10 anos despois como pai. Eu cando escribo Fatum era pai de nenos moi pequenos e logo cando estou a rodar Fatum xa me pilla con nenos pois de 15 anos, claro, 15 anos e 13 anos. Entón, realmente, claro, teño unha madurez maior como pai, porque xa atravesei todas as fases ata a adolescencia, o que me queda, queda ainda por diante, claro. Pero ata a adolescencia xa o teño vivido, e por tanto, como pai, estou moito máis preparado para enfrontarme a todos eses matices a hora de escribir a historia que fan, bueno, pois que sexa máis real, non? Todo. E logo, evidentemente, tamén como director. Como director, pois, en aquel momento na que escribo, seguro que se teño que facer a peli nese momento, non vai a sair igual. Claro. Por qué? Porque levo, evidentemente, pois unha bagaxe moito maior facendo cine, facendo publicidade, facendo tele, facendo un pouco de todo. A ver, en Fatum podemos dicir, como dúas historias paralelas, non? Que acontecen ao mesmo tempo. Que dificultade implica eso para ti, apostar dentro dunha película por unha, digamos, dobre trama? Bueno, a verdade é que sempre me gustan moito as historias un pouco enrevesadas que xuntan 2, 3 ou 4 tramas, así que en realidade podía liala bastante un poquinho máis ainda, non? Sí. En algún momento creo que o guión de feito estaba moito máis enrevesado. Foi precisamente unha desas reescrituras de guión o que fixo foi quedarnos máis coa esencia da historia, facela máis lineal, porque había un momento no que a historia era
tiña moitos máis saltos temporais, íbamos atrás, adiante, e esas historias, por eso te digo que eran dúas, sempre foron dúas, porque sempre foron os dous pais, pero... Con máis ramificacións, podemos dicir. Claro, porque ao ir pa diante e pa atrás estamos falando pois, de dous momentos en cada familia e, por tanto, se enrevesaba bastante máis. Pero despois, a verdade é que non era o que me entrañaba máis problemas, o sea, o das historias cruzadas. Bueno, estas historias cruzadas veñen dicir o mesmo, non? Que todo na vida acontece por algo, non sei se, polo tanto, ti crees que toda acción ten a súa consecuencia ou se iso era precisamente o que querías transmitir, non? Con esta película. A pregunta de sempre é si despois de ver esta película todo o mundo entende que ten que ver moito co destino, e a pregunta sempre esa, é de ti crees no destino? A ver, creo que hai moitísimas cousas que non controlamos, non podemos controlarlo todo, é evidente, e ás veces incluso non podemos controlar nada, pero sí que creo que é máis que as nosas accións sí que teñen, non, unha consecuencia, e que nós de alguna forma estamos buscando, non só cos nosos actos, sino tamén con nosa actitude vital, parece que estamos chamando, non, a que ese destino sexa dunha maneira ou de outra. Entón, bueno, sí que durante a rodaxe e durante o proceso creativo era unha das cousas que máis falábamos, non? Había quen cría máis e quen cría menos, e o xogo estaba precisamente aí. Tamén por parte dos actores, que había quen consideraba un pouco máis como a mí, a Tosar, por exemplo, pensaballe que o vía tamén así, e había outros pois que sí que eran máis de... Bueno, pois non podes facer nada contra ese destino inexorable, non? Que de repente chega e leva, claro, e que de alguna forma xa está escrita, non? Xa está escrito. De eso vai a película, pero logo ten moito máis. A película sí que é verdade que toca temas que unen de alguna forma as dúas familias con dúas maneiras completamente diferentes de entender a vida, dúas situacións socioeconómicas tamén moi diferentes, pero que de alguna forma as dúas van ter algo en común e que é a mensaxe final da película, non? Que a vida é o máis importante que temos e que temos que cuidala e que temos que abrazala, porque ao final é o que nos ten aquí e é polo que realmente vivimos. E despois está tamén algo que é outra situación máis importante na película, que é a de que estarías disposto a facer por un fillo, non? Que eso é algo tamén que une, digamos, aos dous pais e as dúas familias neste caso. Agora que dicía de reflexionar, claro, non sei se tiveches en algún momento unha situación de que os espectadores logo de ver a película saen, non, de vela reflexionando que che comentan, pois agora vou pensar un pouco máis no que fago polas consecuencias que pode ter, non? Vou ser un pouco máis reflexivo, darlle un pouquiño máis unha volta máis a todo. Entendía que era unha cousa que iba a pasar despois do visionado da película, porque xa era algo que nos pasaba traballando na propia película. Era o tema de que estaríamos dispostos a facer por un fillo, é dicir, estarías disposto a matar a alguén? É dicir, é algo, son palabras maiores, e moita xente o ten clarísimo. De feito, non sei, pasaba unha cousa curiosa, pero cando rematou a película despois do primeiro pase, a estrea na Coruña, había moitas nais que dirían que seguro que sí, que o farían. E, sin embargo, os pais, que podíamos pensar o mellor que ten un punto un pouco máis tolo, porque eles son así tamén na película, sin embargo, lles costaba máis pensar na idea de si sería capaz de matar ou non a alguén por un fillo, non? E había nais que chegaron e me dixeron, eu teño clarísimo. Non hai dúbidas. Asústame esta meridiana claridade que tedes ante esta pregunta, pero todo o mundo sí que despois da peli sí que se plantexan moitas destas cuestións, que a mí é algo que me gusta moito, non? Que cando faz cine non esteas a dar respostas, sino que de alguna forma esteas vendo unha película, acabes e teñas máis preguntas que respostas. Bueno, esa pregunta, non? Matarías por un fillo, implica tamén unha forte carga de reflexión, como dicimos, pero tamén unha forte carga emocional que tamén está moi presente, non? En toda a película.
Sí, hai algo que ten Fatum e é que é un thriller, de verdade que bueno, non deixa, decir, ten todos os elementos do xénero, pero a verdade é que por onde respira máis é por o mundo, pois eu creo que da emoción, do drama, da tensión e de manterte todo o tempo pois un pouco pois aí ao borde da butaca, no caso do cine, ou no sofá, no caso da plataforma, non? Pero que estás, eu creo que nesa tensión, non? Constante de que vai acontecer e que tampouco pasa nada se sabes ou intúes o que vai pasar, porque realmente creo que esa viaxe se comparte cos protagonistas dunha maneira bastante firme, non? Porque creo que respiran todos con emocións moi básicas, con algo pois que pode ser o amor, os desexos de vinganza ou querer facer todo por un fillo. Da igual que teñas un fillo ou non, é moi fácil entender que hai un pai disposto a dalo todo por ele. Bueno, a crítica, que é moi boa, di que a película engancha dende un primeiro momento e que consegue manter o espectador todo o tempo aí, non? Que non desconecta ao longo de toda a película nin por un momento. Como se consegue, no teu caso como director, conseguir non ese obxectivo, que supoño que será o obxectivo de todos os directores, conseguir que a túa creación guste e enganche de principio a final? A ver, hai varias cousas e unha que comenta moita xente, que eso non é que teña moito mérito, pero é que dura 90 minutos e algo que é maravilloso. Sí, que tamén se agradece, non? Sí, porque todo o mundo, casi todo o mundo dicía que a verdade é que se agradecía porque é verdade que hai moitísimas películas últimamente moi longas, non? Despois nos pasa isto de cando vas a ver unha serie que dis, bueno, como non quero ver unha película, vexo unha serie e acabas vendo 3 capítulos, que é casi peor que ter visto unha película. Pero, por unha banda, sempre tivemos claro que era unha película que non ia pasar dos 100 minutos e son 90 e algo. Por outra banda, supoño que ten que ver o feito de que teño traballado moito en montaxe e bueno, pois o do ritmo e esa tensión e ese non deixarlle que respire o espectador, tampouco afogalo, pero sí estar nesa xusta medida para que todo o tempo pois non se aburra, non? E que queira máis, pois eso supoño que tamén mo dá o feito de ter montado moito, non? E logo creo que está o que falábamos antes, o tema de que sexa tan fácil conectar coas dúas personaxes principais, que tes esa viaxe que che leva de un ao outro constantemente e por tanto non hai momento para o respiro, non? E creo que esos son un pouco os códigos que manexamos para facer que Fatum sexa tan trepidante. Bueno, falabas antes dese elenco maravilloso, comezando por Luis Tosar. Xa tiñas claro dende un primeiro momento que ese papel tiña que ser para él? Pois mira, no caso de Luis, a verdade é que tiña bastante claro que iba a ser ou un ou outro, porque podía tanto estar en un como estar en outro, e o bo era que tiñamos a Vaca Films, e Vaca Films e Luis Tosar son como un binomio, que, bueno, pues tens bastantes garantías de que se a Luis lle gusta o proxecto se vai embarcar con Vaca, non? E sí que había, houve un momento de facer as dúas e un pouco tamén de elexir cal facía. O que pasa é que sí que é verdade que tiñamos claro que na parte de Sergio, a personaxe que fai era un pouco a que lle podía apetecer a él e na que a min tamén me gustaba máis velo, non? Pero son esas cosas do cine, podería ter ocorrido, imagínate, que Luis me plantexa facer outro, pois ao mellor estábamos facendo outra película que non tería nada que ver. Claro. E por eso comentaba isto de Luis, non? Porque son seres vivos, como dicía antes, e por tanto poden ocorrer cousas que non esperas, non? No caso de Luis tan pronto viu claro a personaxe de Sergio, pois xa foi como empezar a traballar con él e con él aposta segura, é dicir, en facer
que a personaxe que vaya medrando e medrando e medrando ata lugares pois maravillosos onde só pode levar xente pois da talla dun actor como Luis Tosar. Bueno, tamén moita presenza galega de actores e actrices tamén do país, tamén en todos os papéis secundarios, que tamén é unha aposta, non? De apostar polo daqui, non? Aí, eso por suposto, te dicemos un talentazo aquí, é verdade que despois pois ás veces respondemos máis a unha cuestión comercial, pero hai aquí talentazo comercial tamén para e cada vez máis que fagamos unha industria cada vez mellor, cada vez máis grande e que todo ese talento de compañeiros actores e actrices saia. Pero o que comentabas dos secundarios, ademais, me fai un apunte con respecto a Fatum, e é que moita xente destaca o papel dos protagonistas, pero destaca tamén moitos o papel dos secundarios, é dicir, o papel de Elena Anaya, de Luisa Mayol, de Pepa Gracia, personaxes secundarios pero moi fortes na película, e ten que ver con algo que a mí me gusta moito, que é, a parte de acción e de traballar o formal, que é traballar con actores, non? Entón creo que conseguimos facer moitos personaxes que non se quedan para nada no estereotipo ou acompañar, non, aos protagonistas, senón que cada un ten a súa propia entidade e desde aí quixemos traballar a todos eles. Bueno, ti és de Cambados, es cambades, e precisamente na túa vila organizaron hai uns días unha proxección con entrada de balde para que toda a veciñanza que o quixese puidese ver Fatum. Como foi ese momento, como foi a resposta do público cambades? A ver, que ese pase tiña que correr ou antes ou despois. Eu xa tiña pois a experiencia de velo rodeado de amigos, de equipo na Coruña, tiven a experiencia de ir a cidade de Alex García, en Tenerife tamén, e todos os pases, bueno, teñen algo polo que enchen, non? Un porque o primeiro, outro porque cando estás co teu equipo, pero claro, faltaba o de os familiares, os amigos, suposto, claro. A xente que me veu medrar, e a verdade é que foi un pase fermoso a todos os niveis. Gustou moitísimo a película, e era algo que a mí me importaba moito, evidentemente, pero me importaba moito máis aló da calidade da película, era bueno, pois a calidade humana da xente que estaba ali conmigo e que me estaban arropando ese día, pero que me arropan todos os días, claro, non? E, por tanto, era un pase para min moi importante. Bueno, logo dese pase hubo un coloquio no que estiveches ti, tamén a actriz Pepa Gracia. De todo o que che comentaron ou che preguntaron, que che chamou a atención ou que che preguntaba a xente? Porque claro, supoño que terán curiosidade por saber, non, como é o traballo dun director de cine cambadés. Sí, pero me gustou moito que normalmente as preguntas son pois o mellor máis tópicas de canto custa facer unha película ou como, e había algunha dese tipo, pero me gustou moito que estaban moi centradas na historia, estaban moi centradas na emoción que saía da propia historia, e tiña a sensación de que a xente entrara moito na película e que quería saber o porqué, sí, o porqué de tomar algunhas decisións, e eso, a verdade é que me gustou especialmente. E logo nada, saiu tamén unha pregunta que son destas que dis, que da igual, por que pasa no cine, pero sempre hai alguén que che pregunta, pois por exemplo, cantas balas había, cantas balas tiña a pistola do atracador, non? E colleume nun momento que digo, pois mira, é que non sei cantas balas pode ter unha pistola como esa. Sí que me documentei no seu momento, porque hai alguén da policía, J. Trillo, que nos axudou, que está encargado. Para eso en guión sí que está todo documentado, pero de repente, como é que non sabía responder esta pistola, este modelo en concreto, cantas balas tiña, non? E de repente houve alguén do público que, mentres falábamos das balas,
colle internet, mira e di, pode ter ata 17, bueno, menos mal que hai alguén do público que me saca deste brete porque non sabía responder cantas balas eran as que podía ter esa arma. O que sí tiña claro é que as 10 balas ou algo así que tira na película podían ser, e que todo eso estaba ben documentado. Claro, nestes tempos temos internet pois no móvil en todos lados e claro, tamén é unha nova forma, como é neste caso tamén de amosar este traballo, un éxito nas salas de cine e agora tamén en Prime Video, onde se sitúa como número 1 da lista de filmes máis vistos. Non sei se agardabas a través desta vía, a través destas plataformas, unha resposta tan masiva. A ver, pasa unha cousa e é que teño a sensación de que o thriller é un formato que casi agora a xente espera máis casi nas plataformas que nas propias salas de cine, que é unha pena, bueno, a todos os niveis, que non vayamos máis ás salas, porque non ten nada que ver a experiencia nunha sala de cine, claro, por suposto, con velo na túa casa. Por moito que teñamos equipos maravillosos, sí, por moi cómodo que sexa o sofá, ¿no? E moi cómodo que sexa o sofá, pois precisamente igual quedas dormido antes. A experiencia é outra, non? Pero sí que xa tiñamos claro que en plataforma era unha peli que en principio que podía funcionar, pero isto, bueno, tiñamos claro, pensábamos ou queríamos pensar que ia ir ben, pero ata que chega o momento, evidentemente non sabes o que vai acontecer. E sí, cando saiu, pois o primeiro día estaba como filme español, o sea, máis visto en España, sí, non español, sino máis visto en España, estaba por detrás dunha serie americana, creo, pero xa o segundo día se puxo de primeira e así estivo toda a primeira semana. Logo pasou con Scream 6, pasou de repente o primeiro día de Scream 6 a segundo lugar, pero xa volveu outra vez a primeira, co cal se está a mover moi ben aí en plataforma e esperemos que siga, claro que siga un tempo. A verdade é que estamos moi contentos co resultado. Bueno, xa para rematar, pregunta obrigada sempre, proxectos de futuro, supoño que agora gozando deste momento de Fatum, pero xa a traballar no que veña despois, non? Estou traballando en varias vías porque en realidade, bueno, son director, pero tamén son guionista, tamén son montador, e agora mesmo, ademais, é o que me permite estar traballando desde Cambados na miña casa, a parte de montaxe, me permite traballar para fora e estou montando unha serie de Dani de la Torre, o sea, traballando moito en Marbella. Ao mesmo tempo estou en guión tamén propio e posibles proxectos de guión cara a final de ano con outros compañeiros, así que a maquinaria non para, espero tamén que en dirección pois pronto poidan sair outros proxectos e nada, con moitas ganas e a dalo todo. Bueno, ves con moitas ganas tamén nos de coñecer os novos proxectos de Juan Galiñanes que nos acompaña hoxe no Verán. De momento quedamos con Fatum e con todas as boas novas que estás a colleitar grazas a esta película. Moitísimas grazas por vir ao programa, Juan. Rematamos, se che parece, brindando ademais con viño da túa terra, con Martín Codas, así que como ten que ser. Collemos aí a Grazas por invitarme copiña e polo viño. Piñas. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Codas e Concello de Sanxenxo. Aquí estamos de volta no Verán, imos coa nosa axenda de eventos festeiros. Comezamos no Concello de Moraña, na Romaría dos Milagres. Este vindeiro domingo vai ter lugar esa famosa Romaría dos Milagres de Amil coa chegada de milleiros de peregrinos. A xornada arrancará ás 4:30 da madrugada coa procesión na que se acompaña a Virxe coa luz das candeas. Xa pola mañá, logo das misas, ás 10 da mañá vai actuar a banda de música de Vilanova, que tamén ofrecerá un concerto ás 9 da noite. Pecha a xornada o combo dominicano. O sábado, día 16, é a quenda de Extra Panorama e o domingo 17 de
setembro temos a festa da Nosa Señora da Guadalupe. Neste caso, a música correrá a cargo da banda de música Nova Lira de Moraña. Na Pobra do Caramiñal, festas do Nazareno. Van ter lugar do 15 ao 18 de setembro. Está declarada a festa de interese turístico de Galicia. Na programación, moita música de orquestra. Por exemplo, o sábado 16 Verano Azul e o 10º encontro de música e baile tradicional. O domingo, quenda para Ritmo Joven e Galilea. Nesa xornada, ás 10:30 da mañá, vaise celebrar a solemne e tradicional procesión votiva das Mortallas. Pecha o Nazareno o combo dominicano o luns 18. Ese día a medianoite está programado tamén o espectáculo de fogos artificiais e acuáticos. E temos tamén unha cita en Meaño coa súa 37ª edición da Carreira Popular. A carreira vaise celebrar este vindeiro domingo, día 10 de setembro. Máis de 200 persoas participarán na cita, un clásico xa na axenda dos clubes de atletismo de Galicia e Portugal. A proba está pensada para todas as idades, con 20 categorías competitivas. O circuito longo de 6.330 metros será pros maiores de 13 anos. Os nados entre 2013 e 2015 competirán nun trazado de 1.600, mentres que se vai habilitar un de 1.070 metros para os nados entre 2016 e 2018. A categoría chupetes correrá os 100 metros. Xa saben, a cita este domingo, día 10 de setembro, no concello de Meaño. A nosa seguinte convidada é mariscadora, pero se cadra vostedes a coñecendo os seus vídeos nas redes sociais. Ela é María Fontán, ou que o mesmo a Mariscadora 2.0. Que tal? Moi boas. Hola, boas tardes. Benvida ao Verán Verán. Bueno, un dos teus vídeos máis famosos, máis viral, é ese no que estás a traballar aí cun temporal tremendo. Logo falamos dese vídeo, pero contanos, como é a vida dunha Mariscadora 2.0, dunha mariscadora do ano 2023? Pois non é como nese vídeo que falas, pero sí que é un traballo duro, pero eu compaxino coas redes sociais que me gusta enseñar o meu traballo a todas as persoas que lle interese. Ti cantos anos hai que traballas de mariscadora, que traballas no mar? Pois levo 9 e vai facer para enero xa 10 anos. E cando comezaches, agardabas que fose así, agardabas que fose tan duro, se cadra pensabas que iba a ser máis duro do que é, ou menos duro do que foi finalmente? Pois sí que sabía que iba a ser duro. Descubrín que a veces é moi duro, pero outras veces é como moi... A min encheme o meu traballo e a pesar de ser duro, pois gustame moito. É duro porque é laborioso, pero tamén é duro para o corpo porque as condicións de friaxe, de humidade, bueno, os diferentes momentos non do ano que se chove como nese vídeo, que se fai moito frío, o corpo tamén o nota, supoño, non? Sí, sí, tanto xa no verán estes días que hubo de tanto calor, pois sí que abafas. Claro, que tamén, non? Sí, claro, pero sí, no inverno, ao mellor non tanto a choiva, que sí que molesta, pero é que o frío dá igual a roupa que leves vestida, que leves guantes, que calcetíns, que leves 3 pares, o frío cálate hasta os huesos e non hai maneira. Supoño que decías agora, non, que pensa a xente ou eu mesmo, non, no verán, bueno, pois nin tan mal, metidas na auga e tal, pero claro, tamén abafa o reflexo do sol no mar tamén queima, non? É dicir, tampouco é idílico para unha mariscadora traballar nos meses de verán, non? Bueno, te imagínate que eu estou no medio do mar, pero estou cunha funda que eu non me mollo, eu estou sudando por dentro e pensando en tirarme a auga a ver si me refresco. Pero bueno, supoño que tamén haberá momentos bons, momentos gratificantes, non? Cando se está aí traballando, non? Contanos algún que se che veña a mente. A mí sempre, o meu primer recordo que teño cando empecé no mar, eu tiña 23 anos, empecé e foi un día de, fomos para 6:30 da mañá ou para 7, era noite pechada,
claro, temos que ir coas linternas na cabeza. Teño esa imagen aí na cabeza de ver a todos os mariscadores polo mar de noite, coas luces todas, e para min é un recuerdo que nunca se me olvida. Hai 9 anos, por que nos estás dicindo que traballas de mariscadora, traballas na confraría do Grove, ainda que sobre o terreo traballas en Castrelo, Sí, non? Se non me equivoco. sí, sí. Contanos un poquinho como é a rutina diaria túa e neste caso por extensión do resto de mariscadoras que traballades ali. Pois mira, por exemplo, esta semana non estamos traballando, acabamos o luns, porque claro, a marea vai, cada día vai como media hora, 3 cuartos de hora máis tarde. Empezamos un día, non hai un día fijo, que vamos a mellor para as 6:30, 7. Tens que ir, vestirte, poñer a tua funda, claro, non xa miramos, temos as aplicacións para saber a marea, porque claro, non sempre vai xa a marea da mesma maneira, di que vou levar a horquilla, vou levar o rastrillo, tens que pensar un pouco, non? E pois nada, tens que estar toda a mañán intentando coller o máximo non, que tes un tope. O máximo permitido. Exactamente, o máximo para coller todo, que a veces costa e non podes, pero sí que iso é moi gratificante poder coller todo cada día. Como cambiaron os tempos, unha vez que falabas de mirar a aplicación a ver como vai a marea, as mariscadoras de quizáis hai 40, 50 anos, iso das aplicacións non funcionaba así, iso xa era sabedoría popular, non polo pero menos. Sabíano, pero de outro xeito, non? Eu teño que mirar a aplicación para saber tal día vai facer tanta seca, novelas pola luna, se martes está a luna chea, pois non saben, eu teño que mirar unha aplicación para saber. Non sei se na zona ou na confraría do Grove hai, supoño que moita xente non aínda da tua idade, que hai ese relevo xeracional, non, polo que me estás dicindo, non, pensaba que sí que un pouquiño sí, pero non tanto como parece, non? Non, para nada, ainda está se xubilando moita xente, ainda que entra moita xente é máis claro, de 40, non 50, pero sí ese rango de edad. Eu teño 32 anos, e quizá na zona de Castrelo debe de haber como 10 personas así da miña edad, e no Grave claro, sí que eu preguntaba porque moitas veces, non, cando vemos as mariscadoras traballando, non, nas diferentes zonas da Ría da Arousa, por exemplo, na Ría de Pontevedra, sí que vemos que non é xente moi maior, que hai de todo tamén, pero, claro, polo que ti dis, esta reflexión de tampouco é tan nova como a ti. Entón sí que hai aí un certo problema de falta de mans mozas, como é o teu caso, non? Sí, porque sí que hai xente que quere traballar do mar, pero a mellor unha persona, a ver, eu entrei con 23, eu xa traballar en depuradoras, en fábricas e así, e non me parecía un traballo, sí que sabía que era duro, pero quería traballar deso. E ao mellor a xente da hora, con 20 e pico anos, ao mellor traballar no mar non é quizás o seu traballo, porque queren ter, é complicado. Ti metecheste no mundo do mar porque xa é un oficio que ven de antes, de anteriores xeracións na túa familia, ou neste caso na túa familia ti és a pioneira que se introduciu aí no sector do mar? Non, eu entrín por... Miña irmán empezou 2 anos antes que min, e claro, eu estaba aí entre que destes traballos que non botas moito tempo, pero xa miñas aboas, cando ainda eu era moi pequena, iban elas a mariscar, eu sempre recordo que miñas irmás dicían que iban de pequenas con ela, e non é algo desconocido para min. E sei que meu pai tamén, cando era máis novo, que antes non era, nos ahora pagamos uns autónomos, eso, pero antes podía ir calquera á playa, meu pai iba moito, claro, non é nada novo para min. É dicir, que xa desde pequena xa conviviches con todo iso, non? Sí. Bueno, nos decías antes, non, que, por exemplo, no caso da confraría do Grove, das mariscadoras que traballades na zona de Castrelo, en torno á túa idade había sobre 10 mulleres, máis ou menos, non? En torno a 30, 40 anos, podemos dir, nesa franxa de idade. Que lle dirías ti a xente que nos estea vendo, pois que quizáis estea na procura dun traballo ou se cadra dun oficio para que se interesen polo mundo do mar? Como venderías ti a túa profesión? Pois non quero quitar a parte de que é un traballo duro físico, pero quitando iso. Sí, é un traballo que son 15 días ao mes, non traballas pola tarde, sobre todo é moi gratificante, traballas para ti, non tes a un xefe encima que che diga calquera cousa, nin malas palabras, e ao final somos xente autónoma, que somos compañeiros todos, é un traballo moi bonito. Bueno, falábamos antes desa aplicación de como cambiou o sector, non? Dende aí quizáis un século ou 50 anos, de como foi mudando o oficio de mariscadora. Dende que ti estás nisto, dende aí 9 anos, houbo cambios, é diferente a forma de traballar de cando comezaches ti hai agora 9 anos a este 2023? Ou todo segue máis ou menos? O traballo en sí sigue máis ou menos, o único que podemos notar cambios, por exemplo, nós antes, para saber o que ganábamos,
ou ibas á lonja á cofradía e había unhas máquinas que te ingresabas o teu número de mariscador e aí salíache como un ticket, non? Co teu marisco co que pesabas e o total. Agora, dende fai 3 ou 4 anos, hai unha páxina ou unha aplicación que xa ti vas aí directamente, xa non tens que ir á cofradía nada, xa directamente desde o móvil, xa faz todo. Eso sí, o traballo é o mismo de sempre, de fai 50 anos, o único que cambia, pois sí, as fundas, antes iban descalzas verán e inverno, pero agora, neso sí, pero prácticamente é casi igual. A esencia é a mesma, ainda que por sorte cada vez hai máis comodidades, tanto tecnolóxicas como de recursos e de materiais, como nos estabas contando, que tamén facilitan un pouquiño un traballo que, como decimos, é complicado. Ti, por certo, formas parte do colectivo Mulleres Salgadas, que é unha organización a prol dos dereitos das mulleres no mar. Contanos un pouquiño o traballo que desenvolve este colectivo, a tarefa que desenvolve precisamente coas mulleres traballadoras do mar. Pois buscan, por exemplo, na maioría das cofradías de Galicia, a maioría dos postos de directivos e así son de homes. E intentamos buscar pois unha maior paridade, porque non é porque non valgamos, sino porque estaba ocupado por homes e intentamos estar aí. E tamén saleu a principios de ano, o coeficiente reductor dos homes, dos rañeiros, era máis alto que o noso para a hora de xubilarnos, e xubilamos antes que nós. Por desde este ano temos o mismo. Eso é gracias de loitar polas mulleres salgadas que intentamos esa igualdad. Bueno, pois aí está rompendo ese teito de cristal tamén Mulleres Salgadas a través dese colectivo, pois conseguindo tamén dereitos e especialmente igualdade que tamén é precisa no sector do mar. Bueno, estamos a falar da túa historia persoal, pero nós aquí viñamos a falar desa revolución nas redes sociais que é a Mariscadora 2.0. En que momento, contanos, te decidiches a comezar a gravar, a comezar a facer vídeos co traballo que ti desenvolvías no mar? Pois eu sempre me gustou a fotografía e así, eu no meu perfil de María Fontán, eu subía as miñas fotos, pero aparte tamén me gustaba subir cousas do mar, pois un amanecer, unha curiosidade, sempre chamaba máis a atención eso, eran meus amigos e tal, pero eso sempre chamaba máis a atención que a miña propia vida privada entonces. E a mellor de coña falando cos amigos e con amigos que teño no mar, pois empezamos aí de coña, habría que facer isto de influencer e non sei que, e así de coña, pois empecé no 2019 e hasta día de hoxe, sigo subindo fotos sin parar, a verdad que é moi guai. E daquela, pois, visibilizando, podemos dicir tamén o oficio, que obxectivos persegues con as diferentes publicacións que estás facendo, pois, dende o ano 2019? Pois empezando coa coña de subir fotos porque sí, pois agora sinto que comparto coa xente, porque, a ver, non son influencer destas de moda nin así, pero gustame enseñar o meu traballo, que a pesar de ser un traballo tradicional de toda a vida, que tampouco é nada do outro mundo, a xente gustalle que lle dé valor, e que moitas veces os típicos comentarios de pois agora non me vou queixar, se as ameixas son caras, digo, bueno, pois parece que sirve de algo. Bueno, dicía antes, non? Ese vídeo, ese momento no que te volves absolutamente viral por toda España, con esa grabación na que estás ti aí a traballar en Castrelo, supoño, no medio dun temporal tremendo, con vento, con chuvia, unhas condicións terribles para traballar, e esa grabación convértese en viral, xa digo, en toda España. Seguramente recordan ese vídeo que estamos a ver de contado, imos ver ese vídeo. Ti agardabas que tivese unha repercusión tan grande? Tanto non, para nada, no, porque xa teño subido algún, falaba mellor de 2.000 visitas, que locura. Ese foron 300.000 visualizacións en Instagram, en Facebook, en TikTok, foi unha bomba, eu non esperaba nada disso. Moitas reproduccións e, como digo, tamén un impacto enorme, porque tiveches ata entrevistas, conexións en directos con teles a nivel España. Por exemplo, recordo que saíches en Zapeando, se non me equivoco, tamén falando dese vídeo. Como viviches, non, eses días nas que a prensa pois non te paraba de chamar, non paraba de falar desa grabación, saía nos xornais, nos digitais? Como viviches todos eses días? Pois foi un pouco, a verdad, agobiante. Moi guai, pero moi agobiante, porque era seguido, cada 10 minutos unha chamada, programa daqui, programa dala, que estaba moi guai, porque puden falar a nivel nacional do meu traballo, pero foi moi fuerte esa semana. Esa semana, 15 días,
foi apoteósica. Foi un non parar, non, de atención aos medios. Bueno, dicíamos antes, non, que comezaches publicando fotos que non tiñan unha explicación detrás, fotos que te apetecía compartir, non? Quizáis, pois, da paisaxe de Castrelo, de como se traballa, pero pouco a pouco esas publicacións foron ganando contido, foron ganando pois argumentos para explicar este oficio. A día de hoxe, contanos un pouquiño que tipo de publicacións estás facendo. Pois, teñenme preguntado moitas veces que planifico. Ao final, eu non planifico nada, eu vou co día a día. Por exemplo, cando vamos ás resiembras, que son traballos que nós non cobramos, pero vamos pañar cría ou vamos sacar abono, pois, antes ao mellor subiría unha foto e na máis, ahora pois digo, pois hai que sacar o abono porque o marisco que hai debaixo morre, ou vamos pañar cría porque as praias hai que sementalas, para que a xente non é que o marisco nace solo, hai que cultivalo e hai que para que crezca e movelo de playas, pois gustame un pouco explicar. A xente tamén é moi curiosa, pregúntame eu como que vou tirando deso. A xente vai preguntando, eu vou aí tirando do fío para ir subindo cousas que lle interesen. Claro, a xente vai preguntando en todos eses procesos, non, decías ti agora a resiembra, o cribado, o secadra, diferentes fases, non, de todo ese proceso. Por exemplo, no meu caso, que non teño nin idea, unha cousa vai pedindo a outra, non? E a xente vai pouco a pouco entendendo tamén como funciona o oficio. Supoño tamén que moitas veces te preguntan, non? Como funciona isto, como facedes isto outro, non? Sí, sí. Ou, por exemplo, subes unha foto dunha rede e di por que levas eso así. Ao mellor non ten lógica nenhuma, hai que separar. Unha rede, pois levo unha ameixa japónica, noutra levo a babosa ou a fina, teño os cacharros e os calibres, en plan explico, pois aquí temos unha medida mínima, non se pode coller de todo, cousas así. Bueno, nesas publicacións, explicacións de todo o proceso, agora pregunto a ti cal é a parte de todo o proceso que máis te gusta. Mariscar, sin duda. Sí, sí, sí. É o mellor. Porque temos resiembras, hai limpezas de algas, hai vigilancias no brán, que aínda que non faz nada, estás na playa vigilando, pois ao final tamén estás aí, non cobras por eso, pero estás aí horas que poderías estar facendo outra cousa, non? Pero estar no mar traballando co rastrillo ou co arquilla é moi satisfactorio. E agora a pregunta ao revés, de todo o que hai que facer, de todo o que ten que facer unha mariscadora, cal é a parte que menos che gusta? Madrugar, sin duda. Pois claro, a que hora vos tedes que levantar? Porque é moi cediño, non? Os primeiros días solemos ir para as 6:30, 7 da mañá, despois vamos correndo coa marea, media hora máis tarde, e chegamos o último día da seca, que pode ser a mellor ás 11:30, 12. Bueno, aí nin tan mal, non? Aí non tan mal, pero claro, como non tes unha costumbre diaria de madrugar todos os días, é como que ese día que tens que volver a madrugar, eso costa má vida. Bueno, e dentro desas publicacións, estábamos explicando agora, non, que agora teñen unha motivación, hai algo detrás desas publicacións, esa parte de divulgación na que ti explicas pois as diferentes cuestións que ten que abordar unha mariscadora, tamén, por exemplo, explicando os diferentes recursos, as características, neste caso, da ría da Arousa, e tamén os problemas que detectades, non, no voso día a día. Supoño que tamén esa parte de divulgación e posta en valor do traballo é fundamental nestes momentos na túa canle, non? Sí, sí, sobre todo ahora que no brán que tuvemos esos problemas da temperatura da auga que nos morría marisco e da cantidad de algas que hubo, pois explicarlo, non? Porque moitas veces, claro, ao mellor pensas que hai menos marisco por algún motivo e despois está máis caro, claro, de oferta e demanda. Se hai menos marisco está máis caro, pois por menos a xente que sepa que nos está costando máis facer o noso traballo e pañar máis marisco, por eso ten ese precio, pero por lo menos que entendan a parte que hai detrás para despois que lle chegue a eles o marisco á mesa que sepan o porqué. Fíxate, curioso, hai unhas semanas tiñamos aquí no programa no Verán Verán a outro influencer tamén do mar, a Rogelio Queiruga, neste caso de Porto do Son, tamén con moitísimos seguidores nas súas redes sociais. Xa temos dous exemplos aquí de proximidade de dous influencers do sector do mar. Por que crees que é un sector que xera tanto interés na xente e provoca, non, nos seguidores nas redes sociais tantísimo interés? Non sei, eu penso que, sobre todo na xente de Galicia, ten que ser, porque o mar, un traballo que é tan tradicional, eu creo que a xente interesalle moitísimo saber deso. Nestes momentos, máis ou menos, porque é unha cifra que sempre anda subindo e baixando, supoño que agora, despois da entrevista, un pouquiño subirá. Canta xente máis ou menos segue as túas publicacións nas redes sociais? Pois, donde creo que máis teño é no Instagram, que teño 9.000 personas. Tiña 2.000 antes do vídeo ese que falábamos, eso foi en un mes subironme casi 7.000, que foi un boom.
Estou en 9.000 no Instagram, en 5.000 no Facebook, un pouco en TikTok, pero aí que non o manejo tanto. Eso vexo pa máis xente ainda máis xoven que mí. Sí, a mí tamén me pasa, non? Que somos dunha idade un pouquiño máis vello xa, pero si, o tema do TikTok eu tampouco acabo de pillar. Dicías antes que non planificas os contidos, non? Que tamén é o mar, a realidade, non? A que vai marcando un pouquiño pois as túas publicacións e a realidade na que ti traballas, pero non sei se tes así en mente algún contido preparado ou ideado, de decir, bueno, en algún momento teño que facer este vídeo que sei que vai ter quizáis a mesma ou máis repercusión que tivo o famoso vídeo do temporal. Pois non te creas, sempre me espero, pois cando vou cedo, sei que ao ir de noite vou me atopar ao amanecer, e esas cousas pois chaman moito a atención, e cando sei que vai haber mal tempo xa esperas a ver si podes gravar algo así. Pois eso tamén foi gravado de casualidade, porque ese vídeo foi gravado, había moito temporal, pero cando entramos no mar non había temporal, foi como unha nube que pasou durante media hora, e despois quedou todo calmo, que diste, non parece a realidade ese día. Pero non sigo un planning, é como que eu voume deixando levar. Pois deixámonos levar tamén nos nesas redes sociais da Mariscadora 2.0. Nos imos despedir xa de contado o programa desta semana e imos facer con música do pontevedrés Javier Lago. Ligero é o seu último tema, que estará incluído no novo álbum que lanzará a Xiña, novo álbum no que estivo a traballar neste verán, así que nada, está a piques xa de sair do forno. Quedamos con esa canción, con Ligero, de Javier Lago, pero antes, como non, agradecerlle a Mariscadora 2.0 que se achegase hoxe ata o verán. Temos aquí ademais esta maravilla de Martín Codas, que ademais combina estupendamente con todo o que recolles ti da nosa ría, así que, María, moitísimas grazas por vir ao programa. Gracias por invitarme. Detrás de los cristales donde dibujo un corazón, detrás de tonterías, quien me viera siendo yo. Pero déjame un hueco, que en este espacio no caben dos, solo quiero un paso ligero. Aprieta la garganta, un nudo puesto a traición. Estira bien la espalda, desde arriba se ve mejor. Esa pólvora presente que hace extremar la precaución, solo quiero soltar el freno. Las vistas que hay desde aquí también son una barbaridad. Y flotar ligero. Y flotar ligero. Y flotar ligero. Tal vez esta casa nunca me deje marchar. Perdón por las molestias, por no haber sabido estar. No sé qué seremos, no sé cuándo he de volver. Deja que ya no toque el suelo. Y flotar ligero. Y flotar ligero. Y flotar ligero. Soltar el freno y flotar ligero. Y flotar ligero. Y flotar ligero. Y flotar ligero. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, verán, verán.
Co patrocinio de Adegas Martín Codas e Concello de Sanxenxo.